moi propio e que me parece estupendo. Pero, aparte de ser desas miñas amigas, pois tendes cada unha o voso estar, o voso lugar, temos que respetarnos, é dicir, iso é importante, que se respete, igual que eu quero que me respeten a mí, perfectamente lógico. Bueno, por aquí dixéronse cousas maravillosas de min, houbo xente que aludiu ao seu cariño, por exemplo, Bea, que non sei por onde anda, non digas estar en primeira fila, claro, bueno, pois, Bea, que amiga miña desde sempre, é que é de Castreros, como Viela, non tuvo estudos, nin nada do que tuvemos a maioría das que estamos aquí, pero Bea ten unhas conexións neuronais imposibles, é dicir, entón, cando calquera vamos, ela xa chegou. Entón, estar con Bea é sempre un placer, pero vou recordar unha frase que dixo, porque antes falou de estar comigo e do que lle gustaba, pero hai unha frase que dixo que lle agradezo moito, e como me impactou, vou na contar. Bea naceu de casualidade, porque a súa nai xa tiña uns cantos fillos, e non debía ter máis, e quixo abortar, e fixo todo o que pudo para abortar. Pero, entón, Bea nos contou, me parece que Amanda e aquí un día, falando, dixo, pero non, tiña que nacer porque tiña que coñecer a María Xosé.